aquí no manifesto, pues, artíllanse en tres puntos. Cando un fala con algún destes expertos en debate universitario, está moi de moda, porque a Rivera hai un candidato forte, pues, procede dese mundo do debate universitario, pero hoxe en día pues, todo o mundo ve como nos mítines empregan técnicas de debate, cando vas a un curso destes de exposicións, sempre se que tens que indicar tres cosas. Tres cosas é o máximo que o cerebro humano non é mente máis que pode absorber. Non vou a dicir tres cosas. A primeira é que a cultura e a ciencia non son un mero engadido á actividade humana, sino que cicelan a súa propia maneira de ser. Como poño aquí, pois, se unha persoa non ten cultura, para esa persoa un cadro del caso ou un cadro del enlace non sería máis un trapo cheo de grasa, emborcado. Un interpreta a realidade en función do seu nivel cultural e o seu esquema cognitivo, esa rede que un fabrica para comprender o que rodea, pois é unha consecuencia directa da súa cultura. Unha vez pensa, as persoas sempre son iguais cando nacen, e dá igual o que pase para que se momento do nacemento. Saímos todos tal cal, saímos do parto, pois aí non hai maneira de cambiarnos, falso. A mesma persoa, parida nunha nai, aos 2 minutos sale un xemelo desa persoa, e apartado desa nai, e comiendo un ambiente cultural distinto, e cando pasen 20 anos, vemos que os dous xemelos son moi diferentes. En personalidade, en reaccións, en a súa maneira de ver o mundo. E a diferenza está únicamente na cultura. Pero se falamos da interpretación do mundo, a cultura debe levar a rimar a ciencia. Porque a ciencia tamén permite interpretar o mundo. Se antes falábamos un cadro de caso, un cadro de Velázquez, pois para a interpretación dos fenómenos que nos rodean, o universo será de todo o que nos rodea, tamén comprender unha formación científica. Porque se iso non é así, a maneira que tenemos de ver o noso mundo vai ser distinta. Esa é a primeira cosa. Pero hai outra cosa máis, o segundo punto. O segundo punto é que esa culturización para comprender o mundo que nos rodea implica que nese proceso as persoas ao longo da historia foron aprendendo a xerar novas cousas, a descubrir novos principios e, en suma, a facer que a nosa civilización avance e que a nosa vida avance. E é que eu sosteño que a ciencia é a medida do progreso das civilizacións. E veremos o que vai discutir, porque podemos falar que a sociedade, o ordenamento social, o ordenamento político é constante. A ciencia é o factor primario que fai o motor do avance humano e como consecuencia dese avance humano van adornando as demais cousas. As democracias, as maneiras de ordenamento social e político, as economías. Pero eu teño moi claro que primeiro unha cousa con a outra. Hai exemplos na historia que vinculan pois, certos actos cualitativos na ciencia ás revolucións que hubo este ano. Eso é o segundo. É algo que, aparte de culturizarnos, nos permite pues, mellorar. De feito, está estes días saindo que España é o segundo país do mundo en esperanza de vida. Pero os japoneses, os españoles, son os segundos máis noxevos, e iso é grazas aos avances científicos, a ciencia e a técnica, neste caso, no eido médico. Terceiro punto. O terceiro punto é que para vehiculizar toda esta carga cultural, toda esta carga científica, pues, non debe empregar linguaxes. E a lingua, o matriz neste caso, é o galego. O galego que non é unha mera anécdota, non que recuncho do mapa galego, non? O galego esténdese alén das nosas fronteiras. Se un pono en Wikipedia e busca estas linguas máis faladas do mundo por número de tanto de nativos como de persoas que comprenden a lingua, atopará no quinto ou no sexto posto está o portugués, que eu chamo galego portugués. Eu estaba falando fai uns días con un científico moi destacado, un brasileiro. E claro, a tendencia inicial, cando eres veio do español, é falar inglés, porque con a linguaxe de Santa Ciencia, pero no entro que ves o seu acento, e dices, mira, ese falamos noutra lingua, e muito ben. En ese momento, o secretario xeral estaba máis cheo deste tipo de detalles, pero realmente a lusofonía é algo moi na Galicia. A lingua galega é moito máis potente que outras linguas que poden dar resposta. Estou pensando en certa comunidade autónoma que está na parte
pero non é capaz de mover. Eu, pois que teño contactos con científicos en Portugal, o meu director de tese foi o director do maior centro científico de Portugal, que é o Instituto de Nanotecnoloxía de Braga. Mas eu dicía que era unha sorte para ele ser galegofalante porque así non tiene ningún problema. Entón, a neuronización da ciencia en galego é algo máis fácil do que parece, porque hai moitos máis recursos. Palabras que ao mellor pode parecer un pouco en contra en galego, porque non ten máis que ir ao portugués, e vai encontrar todo tipo de posibilidades, como sempre comento no último caso, que, por exemplo, os científicos, os físicos, para identificar a realidade, para estudiar a realidade, facemos algo así como retículos, ¿no? Como a este chango, que ten así un modelo usado cuadrado, con diferentes nodos, así facemos as ecuacións. Para falar disto, pues, a palabra que se conoce en alemán é braid, en inglés, enrejados en castelano. E un día, en unha conferencia con portugueses, falaban da grade. E dicíamos, grade, o que pensando era a que eu tiña na miña casa, para ir quitarlle as malesas ao niño, que era unha retícula con un pincho por baixo, con un intervalo cardiante, e o verso torpedo era o negativo, e esses janos que se iban quitando as ervas malas. Así agarraban os oteiras. E claro, pois pode ver que unha grade é unha retícula. E resulta que o galego xa tiña esa palabra no seu dicionario, grade, pero ninguén tiña idea de que grade se podía aplicar a unha retícula, porque nese momento que se ia falar de braid, e agora falamos en realidad.